guide on the amazing journey. Together you're right. ¿Qué pasa, freaks? Hoxe vimos con un capítulo un tanto polémico, xa que o amaredes ou odiaredes ata límites insospeitados. Preparade as cordas vogais e os pantalóns de campa porque achéganse zus moi tolos e argumentos moi delirantes. Hoxe falaremos de musicais setenteiros. Phantom of the Paradise. Este é un filme do director Brian De Palma que logo sería popularmente coñecido por obras como Carrie ou Scarface. O filme é unha versión moderna da Fantasma da Ópera. Neste caso, o protagonista é un virtuoso músico chamado Winslow Leach. Este presenta a súa obra a un famoso produtor coñecido como Swan, que era algo así como o Harvey Weinstein da música. Swan queda impresionado polas súas composicións e quere facer uso delas para inaugurar o seu templo de rock, o paraíso. Winslow non está entre seus plans, polo que descaradamente rouballe a súa obra e arruinalle a vida. Swan stole my music and framed me! O pobre Winslow, que máis dramático cunha obra de Victor Hugo, clama vinganza e proponse destruir a estrea. O filme está cheo de referencias. Podemos atopar alusións a clásicos do cinema de terror como poden ser O gabinete do Dr. Caligari, Frankenstein ou Drácula. Mesmamente, a trama da película é unha mestura entre A Fantasma da Ópera, Fausto e o retrato de Dorian Gray. A nivel visual, a estética dos estilos musicais de varias épocas impregnan o filme dende o minuto cero. Cun ritmo tan frenético que o bo de De Palma recorre ás veces a pantalla partida para contar distintas cousas que están a suceder no mesmo momento. Phantom of the Paradise está protagonizada por William Finley, quen fai da Fantasma, e Jessica Harper, quen interpreta o papel de Phoenix, quen vería ser pois o emblemático personaxe de Christine Bougua da Fantasma da Ópera. O papel do vilán Swan caería en mans do actor, cantante e compositor Paul Williams, quen sería o responsable de toda a parte musical do filme, así como de outras bandas sonoras e temazos da década dos 70. Mais recentemente colaborou no disco Random Access Memories do dúo Daft Punk. Como curiosidade, contase que os de Daft Punk viron conxuntamente máis de 20 veces Phantom of the Paradise, polo que algo se lles debeu pegar. Non só iso, posiblemente a voz da Fantasma inspirase esa voz robótica tan característica do dúo francés. É posible que cando remates a túa visita ao paraíso non sexas quen de mal cantar ningunha das cancións que escoitaches nos últimos 92 minutos, pero os ollos desorbitados de Winslow non os esquecerás endexamais. Jesus Christ Superstar. Jesus Christ Superstar é un álbum conceptual grabado en 1970. Este traballo contaría coa participación de diversos músicos e cantantes, entre os que salientan Yvonne Elliman, que faría de María Magdalena, e Ian Gillan, o flamante vocalista de Deep Purple. Gillan, ademais de ser o primeiro Jesucristo Superstar da historia, ostenta o honor de ser o pai do falsete no heavy metal. Un ano despois da publicación do álbum, Jesus Christ foi levado aos escenarios en formato musical e 2 anos despois chegaría a versión cinematográfica. A proposta deste traballo foi rompedora e revolucionaria en moitos sentidos. Para empezar, a historia está vista dende o prisma de Xudas, quen é o verdadeiro protagonista do filme. Este personaxe encarnado por Carl Anderson ten unha profundidade e un interese aos que non chegara ninguén previamente. Lonxe do concepto de Xudas como malo malísimo, aquí móstrasenos a un ser humano atormentado polos seus dilemas morais. É un home descontento e decepcionado co seu amigo Xesús, que está un pouco subidito demais con iso de que é o rei dos xudeus. Xesús, que sería interpretado por Ted Neely e do cal nos amosa resurrección algunha, para evitar así a idea da súa divindade e mostralo únicamente como o que é, un ser humano. Outros aspectos salientables deste musical é a súa cantidade de anacronismos, así como a súa posta en escena minimalista que recorda máis ao teatro que ao cinema. Jesucristo Superstar ten uns cantos highlights fantásticos entre os que destacan os bailes de hippies despipotados,
un Herodes que parece saído dun videoclip de reggaetón, ou Simón Celotes en pleno ataque de éxtasis simiesco. Por último, non podemos esquecer que en España tivemos a nosa propia versión do musical de Jay-Z, encarnado polo inmortal Camilo VI, o rei da canción romántica e vocalista épico coma pouco. Quiero saber, Señor. Tommy? Tommy foi o cuarto álbum de estudio e primeira ópera rock do grupo británico The Who, que seguro coñecedes polas cabeceiras do CSI. Este traballo, publicado en 1969, foi composto polo guitarrista da banda, Pete Townshend, famoso polos seus moellos infernais e polo seu salvaxismo visceral e lisérxico en riba dos escenarios. 6 anos despois do seu lanzamento, Tommy convertese en película da man do director Ken Russell e protagonizada polo cantante do grupo Roger Daltrey. O resto dos membros da banda encarnarían distintos personaxes ao longo do filme, sendo especialmente rechamante as interpretacións delirantes de Keith Moon, o batería co estilo máis tolo da historia do rock. Que a ver, como o tipo xa estaba como unha regadeira, non lle debe custar moito meterse no papel. Pero a ver, entón de que vai a pel? Tommy é un rapaz que queda fortemente traumatizado ao presenciar o asasinato do seu pai a mans do amante da súa nai. Moi forte todo. A partir deste intre, Tommy fica sordo, cego e mudo, como Shakira, e vaga por unha vida chea de desgrazas e redencións. Entre estas últimas podemos destacar, por ser moi friki, o feito de que Tommy descobre que, inda das súas discapacidades, pode chegar a ser todo un virtuoso do pinball. Con todo, no fondo, do que trata o Tommy é da condición humana máis rastreira, noxenta e cruel, encarnada por todos aqueles personaxes que se atopa o pobre rapaz no seu periplo vital. O filme tamén critica duramente as sectas, a súa manipulación e o ánimo de lucro que as guían. Tommy ten un reparto do máis interesante. Ademais dos xa citados membros da banda, contamos en primeiro lugar con Oliver Reed, que fai de padrastro asasino. Reed volvería a tocar o tema das sectas na película de Cronenberg The Brood, pero seguro que moitos de vos o coñecedes por encarnar ao personaxe de Próximo en Gladiator. A Margaret faría da nai de Tommy nunha interpretación fantástica que se papa a pantalla por todos lados esta muller. E a partir de aquí temos un chorreo de aparicións estelares como poden ser as de Elton John, Eric Clapton, Tina Turner e ata Jack Nicholson, que tiña un momentiño na súa apertada axenda para rodar unha escenita. A posta de escena de Tommy é unha maravilla. Un deseño de produción fantástico, cuns vestiarios brutais nos que adquire especial importancia a simboloxía das cores, decorados e atrecismo moi creativos, así como un coidado increíble con certos elementos como poden ser a bola de pinball que aparece e muta ao longo do filme en diversas formas e soportes. A pesar de contar con certos antecedentes, o álbum de Tommy está considerado como a primeira ópera rock popularmente coñecida. O seu filme homónimo termina sendo un espectáculo cheo de temazos, imaxes sugestivas e momentos emotivos que non van a decepcionar a ningún freak e moito menos a ningún fanático dos Who. I'm just a sweet transvestite The Rocky Horror Picture Show. from transsexual Transylvania. E no top de musicais setenteiros freaks, un dos mellores musicais da historia do cinema. O filme xurdiu do musical The Rocky Horror Show con música, letra e historia de Richard O'Brien. A primeira produción do musical foi dirixida por Gene Sharman, quen despois dirixiría tamén a versión cinematográfica. O musical estreouse en xuño de 1973 en Londres e a medida que se sucedían as funcións foi obtendo cada vez máis respaldo tanto do público como da crítica. O'Brien quería facer unha homenaxe aos filmes de terror de serie B, aos músculos de Steve Reeves e ao rock and roll. We could take in an old Steve Reeves movie. Así mesmo, O'Brien tiña en mente meter un tema que despois sería de vital importancia no filme, como é o travestismo. 2 anos despois estreouse o filme que contaba con parte do reparto orixinal do musical, como foron Tim Curry, Richard O'Brien, Patricia Quinn, Little Nell e Jonathan Adams. Co éxito do musical todo apuntaba a un éxito do filme, pero os resultados de taquilla non foron os esperados. Con todo, o filme comezou a proxectarse en sesións golfas
que co paso dos anos non pararon de repetirse unha e outra vez, gañando adeptos e conseguindo incluso que a xente interactuase coa proxección do filme. O paso do tempo converteu este fracaso comercial nun filme e nun evento de culto para miles de freaks. Pero de que vai Rocky Horror? A trama é ben sinxela. Unha parella de cookies chamados Brad e Janet comprométense e deciden ir a visitar a home que fixo que se coñecesen. Polo camino, revéntaselles unha roda do coche, polo que se refuxian nun castelo para pedir axuda. Neste vive Frankenfurter, un científico alienígena da Transilvania transexual que quere facer un monstro de Frankenstein para satisfacer os seus instintos máis libidinosos. Como decíamos, Richard O'Brien impregnou toda a obra de referencias ao cinema de terror e de serie B, como pode ser King Kong, Frankenstein ou Drácula, ou incluso a mítica produtora RKO. Mesmamente a historia está narrada por un criminólogo que nos lembra as clásicas antoloxías de terror. I would like, if I may, to take you on a strange journey. O filme está envolto nunha luxuriosa nube de liberdade. Un escenario onde os tabúes só existen para rachar con eles. Unha liberdade cuxa máxima expresión tradúcese na frase Don't dream it. Be it. A nivel musical, os temazos transcurren un tras outro sen deixarnos moito tempo para recuperar forza. Dende esa xa clásica intro, pasando polo Time War ou Hot Patuti, o rock and roll atrápanos para que bailemos ata que este grupo de transexuais da galaxia Transilvania decidan abandonar o noso planeta. The Rocky Horror Picture Show é moitas cousas. É liberdade sexual, é música, é amor ao cinema. Todo isto fixo que a influencia que tivo nas xeracións que viñeron despois converterana non só nun filme de culto, senón no filme que ostenta o récord de máis semanas de proxección da historia. E dise rápido. Bueno, freaks, esperamos que gozase desta pequena viaxe a algunhas das obras musicais máis delirantes que nos deixou a década dos anos 70. Esperamos, como sempre, as vosas aportacións e, se vos vides moi arriba, sempre podemos facer unha quedada para ir ao karaoke. Lembrade que se vos gustan os nosos contidos ou credes que vou demasiado sobria, sempre podedes convidar ao equipo do Ministerio a un licor coffee. Tedes toda a info na descripción do vídeo. Queremos darvos as gracias por compartir connosco este medio ano de aventuras ministeriales no que viaxamos a filmes e a directores que son sempre un gustazo retomar. O que queremos dicir con isto é que o Ministerio vaise de vacacións, pero retornamos en setembro con máis merda, con merda da boa, con Evil Dead, Blácula, distopías e freakverides e sabe Deus que mil caralladas máis. Sempre máis fortes, sempre máis canallitas e, por descontado, sempre máis freaks. Xa sabedes, se vos gusta, darlle a me gusta, compartide todas esas caralladas e unidevos ás nosas filas, freaks. Imos falar dunha das pedras angulares da historia da ciencia ficción británica. Que pasa? Joder, macho. ¡Cortinilla! Acabando, retomando. Inda que todo hai que dicilo, Bruce Willis... Bruce Willis? E que? E como es? Bruce Willis. No, no dije Bruce Willis. ¿Qué pasa, freaks? Un poco menos de entusiasmo, puede ser.